A aprobación do cambio de denominación da rúa número 1 da Angustia polo da Mercé, adoptado no pasado pleno de maio, volve poñer sobre a mesa a solicitude dos veciños da rúa número 2 da Ribeiriña, que reclaman que se restableza o nome orixinal de Camiño Real. Esta proposta, que iniciou a súa andadura a iniciativa dos veciños xa en 2007, foi aprobada en setembro de 2015 por unanimidade, a través dunha moción impulsada polo BNG. Os nacionalistas presentaron agora unha emenda para que se execute o acordo plenario. De repente, cando chegou o pleno do mes de maio, aparece unha moción, unha proposta do Goberno Municipal que, atendendo a uns veciños da zona de Angustia a Mercedes, solicitan un cambio de nome da rúa, cousa que o BNG, sendo como era a expresión dunha petición dos veciños, estaba de acordo, e solicitamos que entón se incorporara a esta proposta xa aprobada facía 20 meses atrás e que recuperaba o nome de Camiño Real para esta rúa. De repente, o alcalde e o goberno municipal se descolgan dicindo que eles opinan de que, bueno, que pode que non haya un sentimento total ao redor dese cambio e que, por tanto, que teñen que consultalo, demostrando unha vez máis a inoperancia, a incapacidade desde o goberno municipal, que desobedece e non fai caso dos acordos plenarios. Ante a falla de resposta por parte do goberno municipal, os nacionalistas decidiron ir porta por porta polas casas, recollendo sinaturas que avalen a vontade dos veciños de recuperar a nomenclatura orixinal. A resposta dos veciños foi absoluta, abrumadoramente e maioritariamente a favor da proposta. Eu diría que podíamos decir incluso que foi totalmente a favor da proposta, posto que as únicas e escasísimas opinións que non dixeron que sí ao nome de Camiño Real, simplemente dixeron que eles non tiñan opinión, que non lles molestaba ningunha cousa nin outra. Polo tanto, o BNG veña a dicir aquí agora ao goberno que a veciñanza da Ribeiriña acaba de demostrar unha vez máis que o que desexan é cambiar o nome desta rúa Camiño Real.